Benvidas e benvidos ao Instagal. Só teño unha cousa que dicir. O Instagal desta semana está catalogado oficialmente como todo un éxito. Foi a vez que máis acotou o significado, a vez que menos palabras chegaron fora do que pedíamos, unha das veces que máis palabras recibimos e, ademais, moi moi ben entendidas e explicadas por algúns de vós. Moitas grazas por enviárolas e imos coa análise de Leira. Esta semana, en vez de comezar polos termos máis populares, imos comezar polos termos que máis se aproximan no significado ao termo Leira, que era o que poñamos como exemplo. Por qué? Porque a meirande parte dos termos que recibimos son tipos de leiras ou leiras dunhas características determinadas. Os termos que poderían, digamos, que substituir a palabra leira son terreo, que o recibimos así tantas veces como coa A, como tarreo. E tamén dentro deste a variante terras. Eido parece que tamén se aproxima moito ao significado completo de leira. Ainda que hai quen yo chama só as leiras que están preto da casa. Parcela tamén é bastante similar e chegounos sempre desde a limia. E agora seguimos coas máis populares. Leira, con rexistros de todos os lados. É unha variante, leiro, e aquí temos algo moi interesante que contarvos. Cando se crea dunha palabra que ten xénero feminino, un masculino analóxico, adoita ter o significado de pequeno ou de mala calidade. Pasa con leira e leiro, e pasa tamén con outro termo que nos enviastes nas dúas variantes, con agra e agro. En ambos os dous casos, tanto leiro como agro son terreos máis pequenos que leira e que agra. Horta, segunda máis popular, terreo próximo á casa para cultivar hortalizas, legumes e árbores froiteiras. Dúas variantes, horto e hortiña. A terceira máis popular é un castelanismo, así que falamos dela despois. Cuarta, veiga e, por suposto, congeada, veija. Por certo, que este termo, xunto con outros moitos, enviáronlo os nenos do colexio de Cambre, que se acaban de embarcar nesta aventura do Instagal. As quintas máis populares poderíamos dicir que son terreo, tarreo e terras, que xa falamos delas antes. Castelanismos, outro sinal de que isto foi un éxito, só tivemos dous. Finca é a terceira máis popular da que falaba antes, pero non está aceptada pola Real Academia Galega. É pinal, onde evidentemente hai plantados piñeiros, que en galego sería piñeiral. Chegáronos moitos termos de lugar onde abundan cousas ou lugar onde se plantan cousas. Carqueixal polas carqueixas, naval polos nabos, namela, que é unha variante de lamela porque hai lama, aínda que dependendo tamén pode ter o significado de ser un prado pequeno ou un val moi pequeno, toxeira, onde hai toxos, porreira e porral, terreo onde se plantan porros, porros de hortaliza, vou evitar facer o chiste fácil. Aínda que tamén pode ser o lugar onde se botan sementes para que nazan plantas que despois serán trasplantadas. Herbeira ou herbal, destinado a dar erva ou que produce moita erva. Por certo que este termo poderíamos lo vincular con prado, porque a denominación é terreo no que medra erva. Tamén recibimos pradeira. E imos alá con cousiñas máis interesantes. Campo, que tamén nos chegou campeira. Resulta que ten moitísimas variantes máis. Campa, campazo, campela, campaza, campelo, campía, campiña, campizo, campoleiro, campón, camposa e campuleiro. Braña. Resulta que hai unha teoría etimolóxica que non está totalmente aceptada que di que esta palabra ven de verán. Precisamente porque este terreo segue dando erva verde no verán. Tamén pode resultarvos interesante o da palabra curro, que é un monte pechado dedicado ao pasto e que por extensión tamén rematou significando monte pechado onde hai bestas, e de aí ven tamén o termo curro da rapa das bestas. Chousa, que tamén recibimos a variante chouza. É unha leira de monte ou sen cultivar que está pechada. E ven do latín claudere, que é pechar, ao igual que a palabra claustro. Eira, coa variante eirado. É un espazo próximo á casa, chairo, onde se fai a malla ou se poñen a secar legumes. E a orixe etimolóxica viría de área, que, por certo, en algúns lugares xa se chama directamente aira, polo tanto xa se ve máis a similitude coa palabra. E temos seara e senra, que son prácticamente o mesmo termo porque teñen o mesmo étimo. E ambos os dous termos nos chegaron da zona do Morrazo. Tamén hai uns cantos termos que no seu significado levan especificada a localización, e é que están todos próximos á casa. Cortiña, lugar e lugar, eido, do que xa falamos antes, ou quinteiro, e aquí hai algo interesante que contar tamén. Este termo tamén está relacionado coa palabra quintana, e, como podíades deducir, está relacionado co feito de que era como a quinta parte dun terreo máis grande que se dedicaba ao cultivo. Tamén nos chegaron dous termos relacionados coa auga ou coa humidade. Panasco, que o usuario que nos lo mandou especificounos que era un terreo que estaba enchoupado. A definición di que nel medra a erva espontaneamente, polo tanto, sí que debe ser húmido. E tamén nos chegou rejado, así tal cal con geada, que é un terreo con moita auga ou humidade onde a erva xa está grande.
imos cos termos que non constan con este significado. Boria, fungar, verbal, que pode vir verbal. Xeira, que pode ser de seara ou senra. Naviera, aínda que o usuario que nos lo mandou díxonos que era un terreo con froito. E despois temos dous que se desvinculan do significado, pero sí que son deste mundo, por así dicilo. Está sacha, que en realidade temos sachada, que é a porción de terra que se levanta cando lle das co sacho. E temos freita, que propiamente é o corremento de terra provocado pola chuvia ou o desnivel dun terreo. E rematamos xa cos poucos termos que nos faltan por mencionar, porque a verdade é que todos tiñan algo que contar. Ferrado, que propiamente é medida de superficie, pero por extensión tamén de capacidade do cereal. Guicha, gicha, hicha, mandastes nolo de todas as maneiras. E tallo, coa variante tallón. E con isto rematamos esta análise eterna do termo leira que deu para moitísimo, grazas a todas as vosas respostas. Como sempre, está dependentes porque haberá un novo termo en breves, e queremos que respondades tanto como a desta vez. E moitas, moitas grazas por participar e por ver este vídeo. Ata a semana!